porque é un exemplo claro de como utilizando unha realidade e unha necesidade do sector, polo medio se cola unha definición clara do que pretende o Partido Popular, que non é outra, neste caso entendemos desde a Alternativa Galega de Esquerda, que reducir o emprego do sector do mar. E hoxe é un día moi acaído para falar de como o Partido Popular fala de preocupación por os desempregados, pero toma decisións que levan a xentes do noso país ao desemprego. É moi acaído porque hoxe que vostedes dixeron que estaban a traballar polos desempregados, é mellor que deixen de traballar por eles, porque están conseguindo que sean cada vez máis, pois anuncian unha RPT na Consellería de Traballo e Benestar, onde se fala pois, de eliminar 256 postos de traballo, da posibilidade de despidos, e a primeira vez que a Administración Galega se vai utilizar a reforma laboral para despedir a xente. Eso o teñen anunciado vostedes hoxe aquí. Por tanto, é lógico que cando despois falan de o sector do mar e do traballo no sector do mar, introduzcan un punto primeiro que o que plantexa é reducir as tripulacións tituladas nos pesqueiros deste país. Que é o que están plantexando con isto? Bueno, pois a necesidade que vostedes teñen da man dos armadores deste país de que as tripulacións sean máis cativas, que haya menos titulados e, polo tanto, haya menos emprego. Nos estaríamos de acordo en discutir unha proposta para que a proposta sea o máis xusta posible para dúas partes, tanto para os empresarios da pesca deste país, pero tamén, sobre todo, para os traballadores. Pero detrás desto, vostedes o que están pretendendo é unha excusa legal para que se poida facer un ERE na pesca deste país, que é o que están plantexando con esta proposta. A posibilidade legal de que non sexa necesario pois que os barcos de país operen con un número de tripulantes, senón con menos. E detrás deso que hai, polo tanto, é un ERE para a pesca deste país, detrás desto o que hai é incrementar as dramáticas cifras de desemprego. E digo que vostedes utilizan unha cuestión que todos estamos de acordo para incluir de soslayo esta proposta. E en que todos, en unha cuestión na que todos estamos de acordo é na competencia deslegal que están a sufrir titulados deste país con titulacións de outros países que poden ser embarcados e enrolados tanto en embarcacións deste país como de outras e que sabemos que non teñen nin a cualificación nin a profesionalización dos traballadores do mar de noso país. Eso é certo. Os titulados náutico-pesqueiros non o teñen trasladado a todos, incluído a este portavoz, de forma directa, a necesidade de harmonizar esa legislación. A necesidade de que haya unha capacidade única para o conxunto de traballadores e que determine cal debe ser a cualificación mínima que teñen para traballar neste sector. Pero vostedes, utilizando esa reivindicación xusta dos traballadores, de soslayo indican, no punto primeiro, que precisamente por eso, porque vostedes non aceptan nin o 1% da alegación da Alternativa Galega, queren incluir a posibilidade de reducir traballadores. E miren, este país non está para permitirse ningún solo despido máis. Este país non se pode permitir ningún desempregado máis. E vostedes, o único que fan día tras día, reforma laboral, eres na administración, propostas para baleirar de pescadores e de traballadores os barcos, despedir dende a lei, dende a norma, a traballadores. E, por lo tanto, nós non podemos compartir esta proposta. E o decimos, ademais, hoxe que un día tamén trascendente para a vida democrática deste país, porque un, cando se acerca a este Parlamento e ve que fora hai dúas manifestacións, unha do sector naval e outra dos axentes antidisturbios, cree que algo está pasando e que algo se está facendo mal neste país. É evidente que cando se movilizan centenares de persoas cada vez que se transforma ou se ten un pleno neste momento, neste país, nesta Cámara, é que algo están facendo mal. E vostedes lle dá absolutamente igual. E non tentan de facer nada, non fan propostas en positivo para que haya emprego, non. O que fan é propostas para continuar despedindo. Xa é o momento de que deixen de utilizar o desemprego como arma. Xa é o momento, xa o conseguiron, xa teñen o mercado laboral absolutamente desregularizado. Non é necesario que sigan botando a xente á rúa para que os postos de traballo, os poucos que quedan, sean con peores condicións e con peores salarios. Xa o teñen, paren xa, porque o seguinte é non botarnos á rúa, senón botarnos absolutamente a indixencia. Se dixo nesta Cámara que os pacientes crónicos tiñan que sobrevivir. Os galegos non queremos sobrevivir. Os galegos queremos vivir con dignidade, porque se vivir se sobrevive debaixo dunha ponte e sen traballo. E nos queremos vivir nunha casa e con traballo digno. Moitas gracias. Moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Socialista.